esa que entrou no baile, por esa que entrou agora, por esa que entrou no baile, tocarei a noite toda. Ven comigo, Rosiña do pelo, ven comigo a mallar o centeo, a cebada, ven comigo, miña morena. A ver, Consuelo. Pois xa empecé de 10 anos a ir con miña nai a Cangas, cun manuso de leña. E despois ao monte, e co sacho, e a erva. E de 13 anos tamén xa empecé a ir á festa. Eu empecé de 11 anos a levar leite, cacharros de leite a bueu. E por isto saí o primeiro. E despois nas fincas. Eu de 12 anos a servir, a traballar no campo, na veiga, ao monte, a todos lados. Hasta a servir sempre, hasta que me casei, hasta 24 anos. Eu tamén, aproximada aos 11 anos, e traballando no campo sempre, hasta que despois me casei e seguín traballando igual, porque había que traballar. Pois eu andei hasta 12 anos na escola. E despois tamén a traballar o que se podía, porque o que non servía para facer un traballo fuerte, facía o máis grosso. E sempre había que facer, ir ao monte, ir á erva, e se non traías un feixe xerán pequeno, e se non se facía máis, facíase menos. Home, ando ben a traballar, a servir. A atender 4 meniños. Non máis. Non tuve pai, nin tuve nai. Meu pai marchou para Buenos Aires, ainda non conocí nin sei quen é. Deixa o apellido. Adiós, moi buena. É o que teño, o recuerdo que teño de eu. É que queres. Tiña un capitán moi bonito, pero entendo mo lá. Traballar, eu sempre sei, ese que salín da escola, só me digo non. Pois de 6 ou 7 anos a sementar, como de miña prima. Despois de 13 anos non sei para. E despois, un pouquinho máis adiante, a andar diante do gando. E chegai a 12 anos e saco o carro. E como quedei sin nai E sin pai? E despois fui tirando. E tiña 12 anos e xa fun a vender unha cesta de ervillas que botara eu. Primeiro irías á escola, non? Non foste á escola. Que? Primeiro irías á escola, dentro de 12 anos. Un mediodía sí e un mediodía non, ela. Porque había que ir a traballar. Tiñamos unha vaca. E nós tres. E nós 4. Despois máis tarde. Os 10 anos, máis ou menos, a sementar e a todo iso. Pois co cesto. E despois a virar o arado máis grande. Primeiro fui á escola. Saliría por aí aos 10 ou 12 anos, non sei. Tengo que salir para ajudar na casa a traballar. Logo despois, antes de me casar, fui a comprar conserva. Entrei de 20 anos na conserva. Ganando 25 pesetas ao día. Levamos unha vida moi mala, criábamos mal no pai, porque marchou para adiante, non se acordou tampouco de nós, e depois morreu, e das gracias que nos mandaron os certificados de todo, que tiña capital e cada un levou o seu. Eu era na fábrica sempre, desde que empecé, naquela había mucho trabalho. Eu xa tinha 35 anos cando comprando o dono. 13. No campo de menos tempo, a poder o migalha xa traballávamos. No campo? Era o campo de 14 anos ou assim, ou de 15 xa. Non andava con o legume. Con o legume o pai me deixava. A apanhar estrume e essa, eso sim. Cando eu chegava xa eu tiña o carro apanhado. Porque tiña moita práctica, e había boixa, e había que darlle de comer, que era o gando que había, era para os cartos, que non había que traballar a ganar cartos na nosa casa. E tiñamos que vivir. Depois da que morreu meu pai,
foi cando máis andou co lejón. Foi cando empecé a andar co lejón moito. E tiña 19 anos cando morreu meu pai. E de rapazas íamos á escola, desde lá de baixo, que vivimos cerca da Catedral, aquí. E ibas e viñase á tarde e á mañán, 4 veces. Eu non había coches, pai. E andar, e chover, Hai coches. e como fora, pero coche non había. E cun saco ou cunha chaqueta bella pola cabeza, os paraguas, un día de vento, xa nos rompía, xa non sabía tampouco, pero xa rompía, xa íbamos pingando. E, bueno, a vida de antes era moi dura. Agora os rapazes non mollan un pé, non mollan nada, todos en coche, pero daquela non. Fun hasta 12 anos e ainda nos tiña, pero iba tamén á mañán que á tarde xa non a miraba. Á tarde sabía que ir á erva, mas coa vaca lá para o cazal. As rapazas, cando empezaban a ir á escola, levaban un trapiño para empezar a facer unha mainica ou a calcetar. Agora que lle aprenden nas escolas a levar papeles, Bueno, a levar agora aprenden carreiras, mellor cada agora día aprenden un pouco máis. Non hai un encerado para facer unha cuenta ali e se non está ben borrala. Que caracho é isto? Esa é a verdade. Espera, ainda non acabamos. Ainda non acabamos. Ainda Voltaremos aquí esta mañá. Vamos a buscar un café. Eu, cando non podía ir á escola, que lle tiña que ajudar a Clara eles na casa para o traballo, e mentre non pitaba o apito de masó ás 3:15, cando que estaba era por tarde, da morte ben, pero así que tocaba o apito ás 3:15, eu pesaba a gritos, porque gustaba ir á escola, claro. Pero non sabías ler de moza, e agora queres saber. Agora quero aprender. Eu mandaron a escola moito tempo. Moito, bastante tempo máis mandaban, pero eu nunca aprendín a ler. Aprendín máis agora que antes, porque non me iba, non podía ler. Eu na escola tamén anduve, que eu ler e escrever sabía, pouco, pero bueno, non me puñou. Íbamos á escola de noite, unha muller chamaba de Maruja. Íbamos de noite á escola ainda que había que traballar, sabes? E tiñas que pagar a escola, daquela. Cavabas o millo, arrendábalo, ibas cavar as viñas, ibas a arrendalas tamén, para que non se quedaran ervas, ibas regalas, regar o millo. As veigas. É botar patatas, é botar uns tomates, é botar cebolas, botava-se de todo. De todo. Porque non se iba a comprar ao supermercado como é agora. Antes te miraba ao supermercado. Antes o que levabas, lle traías de tudo. Traías unha mihalla de pan, traías peixe, traías... Agora vas a vender unha mihalla, se vendes, e non traes nada. E despois había que ir, como dicen elas, a ir ao monte, a arrancar madeira, eu estaba a servir e tiña que facer de tudo, como os homens, cando iba. Facer madeira, picar os ramos, manosalos, carros, traelos, hemos traballado máis que neus. Eu era que rezaba as uvas á tinalla. E sempre me parecía que levaba poucas, e logo apreta cesto de uvas á cesta, calcadas, e veña. E despois iba a facer na madeira o monte, picar ramos, e iso ainda me iba indo. E xa digo, e de caras unha burra. E despois a traballar nas veigas, nas viñas, e atender o gando. Pois iba a cavar nas viñas, iba a botar patatas, iba a botar millo. É iso. Ao monte nunca fun. Eu nunca fun a buscar ao monte, nunca fun a buscar leña ni a ventilar. Ir á erva, ir ao monte, ir ao monte ao estrume para os animales, e de todo, ir ao monte, facer leña, e madrugar moitas veces para ir a buscar un carriño de toso. No verán, ao mellor, marchar ás 5 da mañán para ir a mediodía cando se podía co carriño de toso para casa, e regar as veigas, e de todo, filliña, de todo. Fixemos de todo. Ibas ao monte, agora vindo o mes de julio e agosto, a cachar as tomadas. Iso ainda non nos acordou de dicir. E limpiálas, que teño uns a cachar as tomadas. E despois queimar, abrujar, viñas como pandilito. E cociábamos aquela fornada de pan, pero había que ir ao monte traer un feideliña para cantalo. E despois había que cantalo e amasar o pan e facelo máis recente e logo a vender. Agora tens un coche, pois vai no coche,
Pero hoxe vamos a andar. Vamos a andar dende el Melo hasta Cantas. Mi madre, com a cesta de pan, cando chegamos a verdade, tiña forza, pero tamén non se jantaba máis. E así, para jalar nada, que jalábamos pouco. E botamos a conta. Pero na plaza había que ter un cuidado, no día que os rapazes se convidaban xa a cesta, había que ter un cuidado que se o deixaban no bancho todo. Cuidado, bueno. Mi madre. Carai, cuidado. Era máis cuidado que había que Os fazer. rapazes sempre daban uns probas con fame. E se lle vas a dar a todo, non lle podías dar, porque senón facías. E non vamos así a vida. Non podemos. Hai que xa tiña vida redondela. Tiña vida no Santón. E a baixa Pontevedra, porque queríamos un becerro para vender. E ainda lá de redondela viñamos a Estocolmo, hasta a Moena. E depois traía o becerro embusado e viña eu sola, solinha, que non traía ninguna compañía comigo. Atravesaba aí Moña e echaba seguida a velo. Agora non, vai ese traballo. Daquela non veio esa vida así. Desa vida ganaba unha peseta, unha janada, pois, ganaba. Había que ir buscar un feio de grossa pastela por todos os animales, había que ter de cabeza todo. Todo había que facer. Había que ter era sentido para facelo, era para trabalhar, para comer. No campo era de todo. Era botar patatas, só levou. Era sachar o millo, cando era para cavalo, para arrendalo, para rehalo. E veña, levar todo por as careças xa abaixo. E veña a rehar o millo, e veña... Non, é descalzos, é. É descalzos, xa rehar o millo descalzos. Se queríamos comer. Casei-me, logo depois quedei viuda, con 2 fillos. E quedei viuda de 24 anos. Con 2 fillos. E depois quedei viuda con 600 pesetas de pensión, para manter 2 fillos e máis eu. Hasta que despois, máis tarde, deram 1000 pesetas. E así foram subindo, e o que cobra é unha esquindade. Pero hai que levar a vida así. Non hai máis remedio. Diante do carro é máis a cargalo, é máis a traelo, é unha vez e lle volta. Porque cando se vai co carro, se vai a erva, hai que cortar un dedo ou hai que facer algo. Eu chegaba e iba a erva, alá, a Ría de Bon, pa a vaca. Le damos meu irmán, máis eu, foron morrendo meus pais, e meus irmáns todos foron para a súa vida, algúns, outros morreron, e levamos así a vida, a labrar, e a cementar, e a todo, e ata as viñas, cando tiñamos o mellor un día libre así, pois llevamos a ganar unha peseta, que unha falta facía, a vender o leite pola aldea, o leite a huevo, e vendíamos, collíamos moito freixóns, e vendíamos freixóns para levar a vida. Deli pa diante, cando eu era 16, 17 anos, ou menos, que había que ir ao engado para botar as patatas. E íbamos a Cangas a vendelas, a andar, non en coche. Eu con 17 anos levaba 42 kilos e despois, á tarde, dende que comíamos, iba a escavar a cesta de patatas e tira para Cangas outra vez. Carregadas cun saco de patatas para sementar, por vivo daquela, para coller para o barco, fíjate que había. E despois as landras, a xogar, e a todo iso, e a labrar, e a levar o leite a huevo, levaba yo a miña nai as jaliñas, e todo iso, a huevo a vender, e vir a andar. Nunha ocasión tuve hasta 7, ou tuvemos. Despois de outra ocasión, arrematei por ter unha. Tiveste 7 vacas? Mesma? Sí, señor. Cestas de mazáns, por aquel, mirades aquele mundo de Dios que está lá arriba, naquele alto, naquele pirucho. Unha cesta boa de mazáns, porque querías levar, cantas máis levarase. Mais ganabas. Mais cartas facías. Mais ganabas. E despois en riba, 3 ou 4 cuncas de feixóns para vender no tempo deles, Non vais a pensar que íbamos en baldeeiras. Entendes? E ibas a Cangas, que non era ir a huevo.
E ibas á cesta e no outro día tiñas que ir a Cangas levar as mazás a vender. Como eu a Maixela, vou falar moito ceca. Fomos á festa dos mozos de Biluzo. E chegámos ás 6 da mañán. Porque se viña a andar de Biluzo ao Cabo de Riba. E tiñamos as cestas preparadas. E dixo eu a ela, vai buscar a cesta que imos a Cangas. Foi assim ou non, Consuelos? E foi a paradela a buscar a cesta e fomos a Cangas vender as mazás sin ir á cama. A ver se todos capaces a xente da fora de facelo. E ser vindiados, non tiñas que vir coelas de volta. Ai, de volta. Sabía sardiñas e máis xurelos e traer a cesta chea para salares. É cantando e parrandeando. E se non agarradas a un ao outro pola man e a dormir. Pola carretera arriba, pero como non había coches. Claro. Mas non perdíamos nin caíamos, nin nada. É descalzo. Bueno, eu tinha um companheiro da Portela que sempre tocava-nos a estar a colher as parrilhas que vinham do tostador cocidas, apilavávamos-las, doía com os braços e havia que trabalhar. Era todos os dias um dia atrás do outro. Já não vinha à caça quase nunca à noite, porque havia muito peixe, e cada um dia para o outro. Eu velava quando não podia ir a estar a vê-lo, tinha que ir a vê-lo, não vinha, pois dormia na casa deles. Dormia com carne. Ela dormia com carne. Temos estado vindo da conserva, na noite, já de velar, é ele com o irmão ao moinho da pressa. Ele ia com um saco de milho e íamos comer a fazer companhia. Também vinha para trabalhar, ia apanhar a farinha no moinho, para cozer uma fornada de pano. E roubámos uma bonequinha de pão também para a conserva, para comer um bocadinho. Para comer, porque havia, tínhamos fama para comer. Era assim a vida. Tivemos uma vida boa. Eu depois, quando era mais moça, também cozia pão para vender. Hay que trabalhar, hay que sementarlo, Hai que trafuso. Hay que cavalo, hay que arrendalo, hay que cortalo despois, empanheiralo, esfrialo. Canto trabalho tem o trabalho do campo xa? Minha madre. Pero eu sei porque nós daquela vivíamos daquilo. Jarava-se pouquinho, pero comíamos. E íbamos ao moinho, ao moer, claro. Havia que ir ao... Agora os moinhos estão arruinados, pero havia que ir ao moinho a um saco de farinha. Quantas vezes chegou a chafina da minha irmã, salíamos do moinho, um saco de farinha à 1 da manhã, ou às 2, se tínhamos medo que vinha qualquer... É que nos roubaram o saco, éramos 2 mulheres no monte. Eu com nós, quando não dava a gente, o saco de farinha e tira para o melo. Sabes? Para o melo. Uma vidinha também. Trabalhamos muito. Armelo, ai, minha madrinha. Cando iba de mañá, a tarde iba ao xornal, día de que viña. Agora, se iba de tarde, non podía ir da mañá, tiña que arreglar a casa, mas que é máis fácil de comprar meus fillos. Non nos retiramos, fixeron nos retirar. E depois de ali ao xornal. E así foi hasta fin. E despois eu ir ao estrume, juntábamos 3, que daquela non había pinos, e íbamos a roubar unha tomada a Lalesos. En San Amaro. En San Amaro, pero ainda pode resucitar e berrarme. O trator hai que... O malo é o traballo que dá a carregar, estudar, conduzese pela carretera ben, pero levar como mediodía labrando, mediodía cansa, ou pensa, ben majo, é carregalo, é mirar se queda unha corda atrás, a carregar de tudo, pedra, postes, erva, non sei, espinhas, de tudo da terra, tudo estaba dentro, ou todo ajudei, todo fazia. Carregar pedras, bueno, o trator non, pero o carro, bem, cantidade. Despois de ter os meus anos, despois de salir da escola, máis ou menos, pois era o que facía, era o meu. Como faciades a aguardiente. Non, a aguardiente. A aguardiente facíase moi ben, moi sencillo. Pero claro, había que saber de memoria, eu non sei.
hai unha cantidad de caldeiros de agua, según estea o vaso, según sea a calidad do vaso. Así que iso ten que entender o dueño. O traballo do campo é o máis bonito que pode haber. Porque eu sei de que acabei de fastidiar na fábrica. No campo facía o que podía e o que non podía deixaba. E iba ca fresca, non iba a chover, non iba co calor, non iba... Pero na fábrica poderas, non poderas, tens que facer aquilo. Se non lo vais para a casa. Daquela sí. É así que, nada. O que pasa é que na casa non ganamos. Non cobramos a semana, nin ao mes, nin... E ali sí, traíase o sobre. E defendíame. E de outra maneira non tiña. Pero no campo, bueno, se de respirar, ai, ali puro, iso é moi bonito, Ai, sí. A ver, e que é máis bonito para unha persoa? Que traballe ao gusto dela ou que traballe a mandar o outro. O que non podes estar a mirar nin a darlle leria a nadie, iso non. Iso xa calquera o deben saber. Que non é para estar, os campos non é para estar de leria con ninguén. Que habías así. Non, iso non. Por iso non me barraba ningún carajado, nin. En cada temporada había o traballo. En cada época. E había que facelos. Pero, bueno, os traballos míos que outros, eu cavar, e estar na viña, e vinimar, gustábame. E despois, nós tamén tiñamos bois e vacas, e había que ir co leite tamén a vendelo, a fuego. E traer peixe, e facer todo, como facía todo o mundo. Era a vida de antes. E ir aos montes, e ir á leña, e ir ao toso. E os traballos da casa non gustaban, había que facelos tamén, se non era pola semana, era o domingo. Eu dicir que viña a vendima, para min xa era matador. Que había que andar das viñas, era mi madriña, Dios mío. Despois facía de todo, como todas da aldea, apañar na erva, carrasar feixiños de erva, que cando tuvemos cabalos xa había moitos anos que un traballaba. Pois eu que menos me gustaba era estar na viña. Vaya. Beixar na viña. É máis vindimare. Eu da vindimare de ninguna postura andaba ben. E ás veces íbamos, eu máis o finado, íbamos á viña os dous. E eu dix que nunca lle estaba nada ben. E colleu a xa non quero estar a oír nada. Levaba o molegón, eu cavaba as viñas, e ele ataba. Pasaba ao mellor un lindante por ali. Ai, pode ser, que venha que eres a muller, que a traes aí a chada debaixo da viña a cavar. E ti andas co lombo levantado. Aí acho justo dela. Justo dela que había que o facer, e eu non me daba xeito andar a atar, e ela non me gusta máis. Eu vim vindimar é máis a tarde, pouco non me gusta. Ai, a mí encanta matar. Gusta-me cavar. Cavar, sí. Botar de todo. É boa a viña, tare, boa a viña. E despois facer as cousas da casa. Ai, Dios mío. Pois xa vou dicir que me gustaba máis. Era ir cavar na patata, e sabía. Cavar patatas. Habendo, para min era o regalo máis bonito que podía haber. Bueno, eu o cavar sempre me gustou. O cavar sempre me gustou. Pois a mí o máis que me gusta é vindimar e atar. Pois mira. É o máis que me gusta. Gusta-me facer de todo, gusta-me ir a ver, gusta-me cavar, gusta-me facer... O menos que me gusta é solfatar. Eu como iso nunca o fixen. Solfatar, daquela, eu iba tamén a solfatar, era de pedra, e había que derretelo, e despois queimala hasta al viva, e facelo. E despois dábase nas viñas e a carrexalo 2 kilómetros dende as castiñas a la baixa para a pía. Eu dar sulfato e mi mataba. Como xa vos dixo, iso era o máis malo que facía. Tinha que andar manchada, despois lavarse, despois a sudar, porque antes non se daba sulfato como se dá agora. Dábase con todo o sol que había. A hora de darlo era as 2 da tarde, a 1 e todas estas horas. A noite xa non se daba, que non se podía dar, que xa lle facía mal a viña, unha cousa así. E agora xa se moito se mellora a noite, ca mediodía. Que mal me caía. Dios. E acabar na viña, mi madre, que mal era tamén. A verdade. As viñas así, andar de rodillas. Que malo era. A mí gustaba-me todo. Menos andar diante do campo. Bueno, pero andaba. E sabía que virar o arado, tamén non tiraba. Non, os miños sempre me gustou o cabalo,
desde pequeniña que me gustaba cavar. Que te Xa gustaba? me levaba a idea do legón para cavar no millo. Xa me gustaba de pequena. No campo gustábame todo. Gustábame cavar, non me gustaban as viñas. Iso non me Pero digas. despois do legón gustábame todo, botar patatas. Botalas, bañalas, todo me gustaba. E máis andar co carro co cabalo. E andar co cabalo, e andar coa mula, e andar con todos os traballos. Non tuvo nadie cando me deu. Me va a mandar a ganar. Sí, señor. E eu andaba a ganar na vida, mira que vida. Co cabalo, e coas vacas, e cos bois, e cada un por seu lado. E así levamos a vida hasta agora. E mozos acabamos. A mí do campo sábame todo menos virar o arado, que nunca virei. O que? O arado nunca virei. O arado? Sí, eu nunca virei o arado. Iso sí, iso non. A que non sabeis algo? Que? A traballar de todo menos virar o arado. E nós se botaron a botar palleiras, a menos a cortar millas. Tamén, iso todo, Cando todo. me deu a carranchada nas palleiras, e ia facer palleiras, lá o que? Pero quizás máis alegría que agora. É moi tranquilo. Distinta. Ahora non hai alegría de ninguna clase. Agora a xente anda Bueno, máis, mira. máis estresada, Pode máis a falar eu, correr. non? Pode falar, niña, fala. A ver, fala Catalina. Mira, a vida de antes a da agora non se pode comparar. Non, moita diferencia. Pero, por moi boa que sea agora, a máis alegre era a de antes, aunque fora máis ruín. E quero dicir que viña para aí arriba ainda topaba Alguén? alguén e ainda falabas con ela. Claro. Hoxe, podes morrer aí nun camiño, nunha esquina, que non tes quen che botou a man. No, de verdad. Pero daquela, viñas con feixe de erva, topabas ao mellor unha amiga, un chaval, parabas un pouco con ela a falar, topabas unha persona anciana, falabas e saludábala e estabas con ela. E vos iso terminouse todo, Nada, ahora para a nada. miña opinión. Sí, no, que no, é verdad, que non hai nada. Porque, aunque miren un vello aí sentado, pasan nin para ele miran. Nin boas tardes, nin boas noites. Así que isto cambiou, co de riba para baixo, dou unha volta así que jamás será dereitada. Bueno, Antes cambiar, viña- cambiamos nós, o mundo é o mismo. Ahora non se vai a bueu a andar, ni se ven, non se topa xente, non se vai ao río, non se vai á agua, á fonte. Ahora, vou para baixo, vou para a abeja. Veño da abeja, vou para a casa, non mira a nadie. É que non se mira, nada. Bueno, a vida é moi distinta. Se, por exemplo, estabas a cavar nunha finca, che faltaba pouco que viñan por detrás, vamos, o que viñan, que chegaban ali, que tiñan os legóns e ajudaban a cavar. Iso sí, antes. Pero depois logo se perdeu aquilo, depois cada un... Pero na miña época se dicía cada un vivir do seu. Bueno, O do campo En cada e sitio. outro do pescado ou do cada mariñeiro. sitio a súa costumbre. Pero de axudar o vecino, Pero antes, as mulleres cantaban, os homens azubiaban, todo o mundo facía festa. E Agora truxaban. non se oe un pío. Non, eu non, ali non. Na Bordela non. A pesar da miseria de que se vivía, había alegría, porque neste tempo, que andabas os rabaños das mulleres a atar nas viñas, Chao, a dixen cantar. eu, e veña a foleada Fantinei. do Velosa, veña E foleada máis de os homes. dali Os de homes riba a do azubiar dentro do É, campo. é, Fray Xoán, é, e veña outra da cada corredoira, e todas a meter Cizaña. cizaña, a ver cal era a que ganaba máis o premio a cantar. É a vindimar aos ricos, que íbamos os pobres a vindimarlle, e os ricos dicían cantar, cantar, para non comer, para que se non comer nas uvas. Ode, Caleira, a que pasas mellor ca festa da patrona? Os pasos mellor como? Sí, as festas que había antes, quer dicir, E as festas que eu contaba con as festas da hora. que? Os fillos pequenos. Iso me di festas. As miñas festas eran as follas de noite, a cantar os espíritos. Non me jodas. A festa íbamos, a festa a Cela. Íbamos a andar e viñamos. Tudo para ir á festa a Cela, de primeira vez que tudo polo monte. Aquí na aldea, collías para comer, pero para pagar as cousas había que ter cartos algúns do outro lado. Uns andaban de albañiles, outros andaban carpinteiros, outros iban ao mar, outros cada un tiña algo onde o que podía tiña que ganar algo. E o meu marido andaba ao mar en Bueu, e traballaba que chegaba coa patela das cerdiñas, e deixaba na casa, e preparábamos, e íbamos para o monte, sin dormir e sin nada. E ele. E íbamos buscar un carro de toso e un carro de leña co que facía falta. andaba o meu home ao mare, pero tiña 45 anos cando se retirou, estaba enferma.
E depois houve que viver como se pudo. Levei o trabalho, levei no... como levaram todo. No te preguntei iso. Se vivías solo co traballo do campo, se eres capaz de vivir co traballo do campo Ela solo. non cabía vivir, cabía. Maestra non era. E ningún oficio non tiña, non cabía vivir. A calcetar. A facer chaquetas tamén a neste para mí. É a única que ganei. Era o meu home iba co carro a andar no jornal. E ele iba con outro carro a facer o traballo da casa. A espellar as espias, a traer para casa, a poñer a palha. E todo ese traballo. O home co carro dos dois. Ela co carro que Non. Vivir, vivíase. Pero mal. Pero había que saber vivir. Había que trabalhar moito. Había que trabalhar moito. Tiñamos que pagar xornales, isto era o que nos mataba. Colíamos. Un horno a toda de millo e Dadas. a mitad, vamos, de outro horno, de patatas. E despois, máis tarde, dixenlle o meu home, hai que deixarse das jornaleiras a vender patatas e eu vou botar legumbres de toda clase e vou a vender e traía cartos e afuera vacas con 2 zonas. E xa digo, fomos tirando. Pero como se viveu? Vive na raza, vive todo o mundo. A raza vive na... Outro vive no outro lado. Todo o mundo que está nesta vida, todo o mundo fai por vivir. Pero malamente, do campo vivíamos, pero malamente. Porque tiñas que vender a que sea algo para vivir. Que traballaba iba vivindo. Sí, pero se non tiñas que vivir nada do outro lado, que se facía? Carne. Isto que facías tipo a tua man. Tendo que pagar ainda vivías menos, pero había que tirar para adiante. En isso estou muito orgulhosa. Que criei 6 filhos, escolarizei-os eu, ranei eu para eles. Trabalhei no campo, não passaram falta de coisas sim, tinham que passar. Eu tinha os bem alimentados, era isto. Vestidos e calçados, era fora, era nada mais. É assim eu mesmo. Ao contrário, eu tinha que sacar o meu corpo, não? Porque a nai sabemos o que é. Pois iba a buscar calacus nos braços. Non podía traer a nena e botaba co calacu na cabeza. Eu agarraba, tiña arrata o calacu que para non caia. Tiña unha costureira moi boa. Moi boa, moi boa. E axudounos a criar. E máis para a irmán desta, que era costureira tamén, e deixaba o ali porque era moi boinho. Outras veces levaba eu comigo e a vida era así. A deixar uns aos outros. A axudar uns aos outros. E non quería un ela. Mais a trabalhar na terra, é todo iso. Lavar, que naquela lavadora estaba prohibida. É de rodillas, lavar de rodillas. Sí, señora. É todo iso. Bueno, por iso me doen agora. Cando era de mañá, non podía ir ao xornal porque tiña que atendelos á mañá e facía de comer. Agora, cando me quedaba de tarde, pois a mañá arreglaba e xa a tarde iba a conserva. E a lavar de noite. A lavar de noite no río de Lasas. E moitas veces de noite pitaban os barcos. A madrugada. E o medo de morrer a lavar no río de Lasas. Para ir para a conserva a sair de mañá. E pois xa chegaba a casa, arreglaba os dous, e eles iban para a escuela e eu para a conserva. A lavar o río, botar a roupiña ao clareiro, que daquela non había Non había lavadoras. nin lixías ni nada diso. Iso é outro tema. A roupa cada unha lavaba como podía, ou como lle gustaba. Eu, a verdade, lavar, gustame lavar. Gustame moito lavar. Primeiro, levaba a roupa para o río. Depois viña a buscar o meniño. Daí sentaba na tina e lavava. Depois viña a levar o meniño a casa e depois iba a buscar a tina a roupa. E iba para o eu, e co cesto na man, que esta muller ainda a acordar, e dous a arrastar nas saias e outro no colo. É o cesto cheo de macacos.
Sí, de macacos para os meniños. Sí, Levaba os bonecos para entretenelos. Claro. Cando onde estaba parada. E ela que lle había facer. Levaba todo. Non deixaba nada atrás, verdad, Pilar? Eu lavaba máis ben de noite. O vestido que tiñamos para a semana, había que lavalo á noite e poñelo a secar para poñelo outro día. Se non secaba, tiñas que poñelo mollado. Ainda me acordo ben que era un vestido de viscosilla amarillo con lunares blancos. E despois a traballar e a negrearse e a lavarse como se podía, e en toda a semana non se cambiaba a roupa, porque non había sabón para lavar, nin había roupa que poñer. e había tempo. Ni había tempo, había que ir para onde mandaban, a Nin traballar. cuarto de baño, nin... Cuarto de baño, que a bañarse non a tina. Ir buscar o balde de Cuarto agua e botala na Era tina. na tiña, Non se veciños, podía. Aquí a tiña. Mira, Como se podía. antes ibas a buscar un balde de agua, Tiña de porcelana, lavabas o que peix, lavabas a lousa, cun balde de agua facía. Ahora, coa lavas a lousa, faiche falta A villa aberta. a villa aberta. Sí, Estás a duchar ou a bañarte, a villa aberta. claro. Agua seguido. E daquela, todo canto porramos daquela, gastamos ahora. Pois eu, lavare, non pasaba moito traballo a ir a coa tina cargada, porque en recinto tiñamos un río, e lavaba ali. E a clareare, na nosa casa deixábase de noite, porque deixe que clareaba mellor, coa luna. E despois, cando me casei, lavei moitas cargas de roupa, porque tiña dúas, desde que xa tiña dúas rapazas, e eu collía a tina, e anque se as 6 da mañán, iba para ali para un río que estaba así un puciño de nada na terra feito, e lavei moitas cargas de roupa ali de rodillas, moitas. Cando eu era moza, me rapaza, éramos 6 na casa. E íbase lavar, a maioría lavase ao domingo, a roupa cambiabas as camas e limpiabas a casa e íbase para o río. Desde que me casei, pois levamos unha traída e xa tiña o pozo ali na casa e de lisa se lavaba máis, porque como non había que perder en calquera momento xa lavabas, e mentre se fervía a tarteira a comida ou así, pois xa aproveitabas e lavabas máis. Eu iba para a reproducción así, pois que non entendía moi ben os números. Claro. Eu era a que pagaba as contribucións, pero eu non era a que tiña os cartos ni o capital tampouco. E logo que quen eran os cartos? Miña abuela. Ti pagabas, non? Ben pequena. Arrematou 39, foron 3 anos, non foron? Non sei. 3 anos, ou 39, Acabou. acabou. Bueno, pero por guerra, a fame Pero a non fame despois. foi o 40, o 41, Bueno, hasta o 45. Sí. Bueno, Aquela hasta o foi 45 máis. O pior Porque- foi o 41. a peor foi o 41, Bueno, eu esa non a acordo. sí. Porque Pois non o que- había de onde viñera. Porque quedou todo destrozado. Mira, antes, cando eu era rapaza, eu pasei máis fame cos animales. Agora os animales xa non pasa fame. Cando íamos a comer, dicíamos a nosa mamá, cada cantos peixes tocan os... Nin pan, os bolos asados na brasas, sin aceite. Se ibas a buscar un cuarterón de aceite, que máis non podías. Fervidos, así na agua, escorrir agua e comelos. Pan, nada. Unhas patatiñas asadas nas brasas, na lareira. A mí acordase ben iso. A xente non lle acorda, pero a mí acordase ben. E comías o pan que se facía no forno da casa. De 8 días, en algunhas casas, de 15. Que iso xa co barullo. Sí, Co co barullo. lamparrín. E en algunhas, E agora no outro día xa aunque non botaras da lá do penedo máis grande que había a boleare, non rompía de tan concido que estaba revido. E todo se tragaba. Pasaba máis fame que ratos, máis fame que ratos. Agora estamos na gloria. Comemos veneno, que así estamos enfermos, así estaremos. Pero agora, polo menos, hai que comer. Hai que comer, hai aceite, hai de todo. E daquela non había nada máis que fame, é miseria, non máis que había miseria. As cabezas cheias de piollos, e as camas cheias de pulgas. A mí agora se ve ben, a xente non lle acordarán. Pero a mí agora ve ben. Agora xa anuncian que vai abrir piollos, xa están os produtos a vender nas farmacias para botar, para que non veñan. Para que non veñan, non, para vender. Aquelas lentes a brillar nos pelos. Ai, por Dios, aquilo era un asco. Tamén era por falta de higiene, que non se lavaba a cabeza. Non se lava porque non había tempo. Os pais tiñan que ir a traballar, nós éramos rapazos e a traballar. Eu
de rapaza, Andabase na terra. iba co rapaz, ou iba cos ceros ao monte descalza, que non tiña que calzar. A mí agora aos homens a andar a correr os piollos pola camisa. Ai, bueno, cara. Mira, eu sabes un día os mirei, trui os meus irmãos do frente. Pero piollos, así, Despois, cando viña a requisa, tamén ainda veio que dar algún para o ayuntamento, para os probes. O da riqueza que se che puñan, que tiñas que dar 10 ferrados de millo, pois tiñalo que desbullar, sacalo do horno, e desbullalo, e levalo onde eles se mandaran. É de ir cojando para Pontevedra, vendido, con 2 bois cebados, andare, chegar ao matadero de Mohor, e riquizábanos. E despois, ainda nos tivemos que mover ben para que non nos levaran. Íbamos nos levar para embarcar en Pontevedra no tren. E señores de medo, diante daquela xente, papelio de aquí, papelio de ali. Levar non nos levaron, pero custounos un medo bastante. O pouco que se collía, ainda había que ir a darlle ali algo, despois de traballar con manejos. A dar junto do millo, ao ayuntamiento, e a darlle as patatas aos guardias civiles, das ratas. E así todas estas traballadas pasamos anos. Que chupava, coi? Iba pouco no mato de uma só, para canas, para boeu, para onde houver. Pero na mãe vinha levar com os carregados, não vais a tentar, que não vinha. Isso não sabia nada. Nós não sabíamos, pero havia que não sabia. A nós se requisaram no milho, para levar para o boeu, pero iba para a casa da moça estranha. Está mais para o outro lado. É que lhe davam o ordenamento dos pobres, que lhe davam. Dava-lhe esse pão roxo que vinha da América, verdade? Desse que era amarillo, era amarrado para o ferro. Nós como não dava carinho de nação, pois já nos carros, porco, sabes? É logo. É que te parece? Assim que agora não têm futuro os campos. Não, não. O que não querem é esses que trabalhemos para botar mão no que há. Chamou também, mano. É chamou também que há. Para apetrechar de basura. Mira, o que se come agora todo, se te diz uma palavra feia, é melhor. Pero a basura mais grande empieza nessas comidas que estão plastificadas. Essa já é a basura mais grande que pode existir. Porque tu não sabes como vão. E aproveitam tudo. Agora o que comemos é basura. Nada mais. Da vida que plantamos nós, que senão é basura, tudo. Que sabem melhor os de antes. Os que não levam nada. Os de antes sabiam, bueno. Como os que votavam em primeiro, vai que sabiam melhor os teus ou os nossos, os que vinham para abaixo, só daquela. Não sabiam melhor? Os da casa, sim. Os da casa, todos da casa. Todos da casa. Eu botei um ano ou mais sem tomar leite, porque era de fora. Não digo que sepa mais mal, nem muito menos. Pero tenho de mania. E principalmente a carne de cerdo e os porcos. Não, eu não se botava nem nada, não se botava para o gorro de gorro, nem nada. Pero eu isso não quero, veias, nenhuma vez a minha isso. Ainda ontem me disseram a mim, uma mulher, ai, comprei um saco de patatas. Eu disse, é verdade, minha filha cantou de água, uma água. Isso é porque são patatas de água que come. Eu opino de que isso não deve existir. Não os compro. Não lhe boto mais casteco, Não vai nada. Bueno, saca a mudar mais, quando se lhe digo que ela tenho eu, sentia que vendeu o trio, saca a não tenho. Eu fazia um pãozinho de canela. Pero não é trio mesmo, que o trio que vende aí, de por aí adiante, é trio, é osso, é tudo. Eu isso não quero. Não me sabe bem o pão, não me sabe bem. Na província de Pontevedra não comes um pão bom. Eu queria melhor naquele tempo que dava. Ganhavas pouco, mas naquele pouco arrelavas-te. Agora tinhas não ter. Naquela serrava-te. Tens que trabalhar, seguir trabalhando, senão ela onde se anima que dirias. Eu já plaça com pouca coisa. Eu daquela queria melhor, daquela calma. Porque agora não as coisas mais descontroladas. Não sei, outra vida, outros impostos, outras coisas, isto está mal. Está bastante bem mal.
Agora vamos para baixo, en todo. Tanto no mar, como en terra, como todo vende fora. E vas baixo son antigos anos. Bueno, tamén axuda, pero a nosa juventud que? Ou a nosos fillos, a netos, e todo iso. Iso nada, iso está todo morto. Iso está e traitela. Outra vez a migrar ás Américas. E hai un seguro, que hai un seguro, e nos pagan, somos ricos. Somos ricos. Pero se nos quitan o que nos dan, e nos tiran un seguro, igual que pasou os nosos pais. Ou máis, ainda somos máis. Hai que trabalhar, sim. A pasado. Para máis que están afeitos a pasar boa vida. Ai, caralho. Había o alcalde, había o secretario e había o escribiente. Porque eu desde esa edad, meu pai xa empezou a mandarme a ir ali a buscar os recibos que facían falta. Para pagar a contribución, para pagar o viño, que xa se pagaba daquela, mas a pensar que todo era gratis, Pagar o viño, dar a coisa de porco, esas cousas así. Millo, doce de tudo. Entendes? E había na aldea, que iso foi a cousa, que agora vou a dicirlo tamén, a cousa máis fea que pudo pasar nos ayuntamientos, e principalmente neste de Bueu, o tirar os alcaldes de barrio. Entendes? Estes homes viñan nombrados do ayuntamiento, estaban dispostos para expoñer a xente pola aldea, para ir arreglar un camiño, para ir limpiar unha presa de agua e para ter todo ben preparado. Pero desde que isto evolucionou da maneira con carreteras e coches, isto se olvidou todo. E quizás, ojalá me engañe, quizás non haxa que volver a buscar. Sortei. Jabalí? Jabalí? Sí, mas pois non hai poucos. Non hai poucos. Hai algunha que... Ainda lle foi a Pepe do Trae Forno. 4 ou 5. Xa este día o Ced e el Ala. Xa temos o xabarín na veiga. Xa ti que estás mal da cabeza. Sí que levantou o alambre. Levantan. Entrou para dentro, está a veiga toda esfuracada. Así que imos a facer. Nada. Eles van ao monte, matan 3 ou 4 e escapan 50. Dali can facer. E lobos. Acordamos máis a mirar a ver lobo que cando foi o que matou Castore. o Castore. Bueno, e despois desapareceron, outra vez, nunca máis se subo. Pois agora están batidos. Diz que sí. E se non mirai aí na Galleja, o parte da Galleja, Matalle cada que rabaño. ve rabaños inteiros de ovellas e de todo. E iso todo produce fame. Becerros e vacas. Porque os ecológicos estes, os ecologistas estes, Son os que os cuidan. botan de todo, diz que botan culebras. Esos eran os que ellos habían de ir comer a eles. O que botan a bichos para comer. Ainda agora diz que botaron uns bichos que hai malísimos. Que só tapan os cazadores no monte. Piteiran toda a verdura. Que verdura que son bichos, diz que son como unha especie de monos, ou non sei de que son, só non sei chamado. Agora tanto prohibir o lume, que ela facía ese lume en calquera lado, non pasaba nada, ni había incendios. Pero há moitos incendios que hai, porque os incenden. E nunca había incendios. Fan a propósito. Bueno, pero de cá tamén quedaban as fogueiras no monte a arder de noite, tamén ninguén iba a comer. Pero nunca hubo así un incendio deses, nunca hubo un incendio. Agora... Hai moito que andar, e moitas cousas, que é mellor non discutirlas aquí. Porque non é cousa nosa. Había quen facía de todo. Había quen facía de todo. Había quen facía de home e de muller. Sí, non tiña máis remedio. A meu xa foi unha que fixe fin de todo. No que podía. O traballo, en que foi de homens, a muller non pode facer, se depende, un traballo pode facer, pero outro non. Que ainda te vinha dizer, ti faz isto, ela porque non vou facê-lo. Se eu sei facer, como aquel que non era traballo de mulheres. Vai-te por aí adiante na escala, que eu non teño ganas de ler. Ai, ti, eres mulleres non te traballa no campo, vai a lavar a roupa, ou vai a facer de comer, e todo iso, non te dicía? Ai, Dicía. Ai, ou non. Eu sabía cando tiña que ir a lavar a mesa, cando non. Iba a podar e se me vai, non, ti non aprendas a podar, e a ti pa casa, ti a lavar a roupa. A podar os homes. Nunca viña nada, porque... Eu podar Despois aprenden despois. Desde que morreu ele, despois aprenden, a traer agua, para ter sin máis, para ter na casa, para cando viñan eles lavarse. Eles non iban á agua, íamos nós a buscarlle ainda ao pozo. E eles non iban. Ese era machismo. Naranjo non era. Xa sabíamos que todos necesitábamos traballar para comer.
porque ainda que tiñas o pan e o viño e o porco, había que comprar moitas cousas, e había que pagar moitas. Eu, desde logo, tuve a mala suerte que aos 10 anos xa tuve que me retirar por un desgaste moi malo que iba contra unha máquina e desvacía. E dixo, non, e xa me deron a autoridade. E dixeronme, mira, non te espero ninguna, que van a cotizar por ti igual. Como é iso? Porque a min pertenecía a mellor unha mitad do suelo. E daban unha cuarta parte, iso sí, e o resto era palho. E logo, cando tuvimos 65 anos, cobrei como se estivera traballando. Se non eu con 10 anos non tiña direito a cobrar, que non tiña as miñas cotizacións. Que agora non fan así, Agora non teñan medo. Eu non me daba moito non. Eu tinha de trabalhar na fábrica de maçã. Pero para cobrar, había que pagar, que por traballo noso ninguén cobrou nada. Ou andar na fábrica, ou cando na fábrica ou anduvo noutra empresa, pois estes tamén cobraron, ou tamén están cobrando. Pero por o traballo da aldea nada. Moito que traballaras. Os que traballamos na aldea, logo, porque cobro. Porque pagacha agraria. Porque pagacha agraria. Claro. Pero hai que hubo que pagala. Houve que pagala. Tamén querían cobrar 5 en pagala, como hai moitos cobrando, para e paga, que aí vou eu, Non é así. Non é cobrar sin pagar, hai que bochinar todo o mundo. Como há moitos que ao mellor cobran e non pagaron. Para arriba de 15 anos. Sí. Que para baixo non valeu. Non paguei nada, fillinha. Non paguei porque non pude. Non é porque non quixera, porque non pude. Eu cotecei na conserva, mas de viúda. Da agraria non paguei nada. Eu non cotecei, coteceu o meu home. Ela non. O home. E cobrou pola agraria. E o que cobrou eu é iso. O mesmo que a Somos os máis ricos de Veloso. Tomarão pagar canto máis dous. Malamente para para pagar a agraria. Agora, se quero levar unha vida tal, non me chama falta nada. É daquela chama. A ver por que é iso? As coisas mais baratas, mas já Bueno, a mí chama ben o que me cobro, chama ben. Pero por quê? Porque traballamos. Porque trabalho. Trabalho algo na casa, no campo aqui. Aí quem diz, é pouco. É pouco, Depois é pouco. a pagar na mesa, pescar. Eu não sei a menos. Está ben que lle dean a unha persona pobre que non ten. Sí, señor. Os pobres hai que apoiálos. Pero os ricos, como sei eu, que podían pagar mellor que a min, moitos. É así é como é a vida. É a xente montouse nun cabalo e nun burro que quixo voar hasta o cielo, pero ao cielo non se chega, nin que vayan estes astronautas que van alá. Ali non chega nadie. Pero as mozas teñen que ir a la vida afora, porque no campo agora non traballa nadie, nin hai posibilidade que poidan vivir del. Agora non. A chavalería xa non sabe traballar no campo. Agora todo o mundo estudia, todo o mundo agora hai máis igualdade, o home coa muller. Para que marchen para a ciudad, se non teñen un puesto fijo, tampouco non poden vivir. Hasta aquí hubo. Hasta aquí. Hasta aquí, pero agora xa miras como están as cousas. Tampouco non che dá, O campo tampouco che dá para nada. Ai, non che dá. Pero é moi bonito pôr unha fuente de cocido na mesa. Há máis muitas cousas, patata da túa, é verdade que, perdonando a frase, van ao supermercado e comen merda da que hai. E nós comemos bo. O campo non dura porque agora ninguén quer ir ao campo a romper o puero. O campo dura sempre traballando, sempre dá. Pero non traballando non dura, claro. Eu non sei como non me podo explicar e non sei falar. Como non ten. Non son poder conversación con non sei. Antes o que tiña unha vez traballaba, cando a que tiña todo traballaba. Pero non unha veijiña. Você ten un futuro con máis outra cousa, non é como aquilo de antes. Aquilo de antes non chega. Pero hoxe, se ten ben controlado e que apoien todo iso, sí. Pero se tens que pagar todo, non tens futuro. Non tens futuro, Aurelia. Se hai que pagar todo. Todo non. Hoxe a maquinaria fai todo.
Claro, a novedade hai que pagarla. Claro, pero é futuro. Pero hai que apoialo, como a todo. Non é deixalo a la buena de Dios, como hasta aquí. En Bueu, quen vive da agricultura directamente? Nadie. É máis en Pontevedra, na provincia de Pontevedra, quen vive da agricultura? Canto non había antes e non as deixaron porque non lle daba que... A ver, como se arregla isto? Como non apoia? A ver, que... Aí está a monte e ven de fora o millo para criar os pitos. A xente marchou da ciudad porque o campo xa miras cunha leiriña de terreno. E se non se gana a vida, pois, houve que buscala. Ahora sou moi mala persona. Se digo que o campo, que tal? O campo abandonase todo. Está todo abandonado. Mira, non ten futuro, pero ten vida para comer ela. É o que non traballa así. Dá un sitio que ten que vir. Moito dinheiro para comer ben. Eu conheço muita gente aqui em meio que são mulheres. Podem-se chamar mulheres. Mulheres, conheço na Portela muito raras. Pero ainda conheço uma família que van sobre rodas. Por quê? Porque são trabalhadoras. E outras estão muito trabalhadoras perto daqui. Pero non poden vivir no rural. Iso digo eu. Eu non sei nada. Porque a terra ven todo. Ven a carne, ven o vinho, ven o aceite, ven todo. Aquí é do outro lado. E do mar só ven o peixe. Pero que é o que ten? O que ven de Estados Unidos, de Alemania, de Francia, de Inglaterra. Basura. Isso sim, isso tem um futuro bom. Isso digo eu. Pero o resto não. Aqui em Galícia, o leite ainda lhe paga menos que em toda a Espanha. Isso digamos que lhe sube tudo é que não podem aguentar o leite. Por quê? Porque o leite paga-lhe como há 30 anos. O mesmo. É que gana isso. Os intermediários. Entonces, que futuro ten iso? Se o goberno ou quen sea, administralo, verá como vivía. Agora xa outro método, agora bendito sea Dios os inventos que hai. Hai un arado de ferro, un trator, fresa, todo ao fresa. Todo ao trator. Xa teño un tratorista, boto trigo, boto centeio, boto todo a fresa. E veñen ali, fresa, e boto o bordo, fresa, e tendo, depois vai por atrás e tapa. Que gastei? 25 euros ou 20 ou... A ver, é que me fai a mim isso. E fai a mãe chorou, é que dá de vida a outro também. Como não? Então como é? É trabalho, boto verdura, coles, repolos, todo arado. Ala. É uma fortuna para todos. Hai o cerdo, hai o polos, hai conexos, hai galinhas. Hai que gostar de broza. Teño muitas en campo, collo eu e rozos, traio a limpas, e boto que estrago. Se non é boa bona é mal. Pero porque me axuda, la verdade, Teño 2 fillos, bendito sea Dios. Vamos ali, mamá, vamos. Vamos ali, vamos a facer o xixo, todo. Pois agora hai que facer o traballo da casa. Porque en cada casa hai un, e despois ainda veñen uns netos que os abuelos teñen que cuidalos tamén, para traballar os fillos e máis as noras. Se traballabas antes das veigas, agora traballas unha, ou un maneco dunha, pero algo ainda botas. Eu tamén, algo tamén boto, mulher, é pouco. Nós veigas non temos. Traballo ali unha, boto unhas coles, e boto... Aí botar 4 cebolas, e botei ali un saquinho de patatas.
E mindo agora o mihallo máis o verán, hai que botar algo todo, as ensaladas para un, sequera para un. Para vender nada. Eu sigo a tocata. Ai, madre. E facer eu, se se colle na casa, gracias ao meu fillo, a miña filla, mas ao meu sonho, porque eu agora non podo Bueno, traballar. a salir a luna aquí os... Sí, digo eu, máis tarde que outro día, Pode despacharnos, que temos que traballe. marchar. Nin má, eu tamén boto algo de todo. Que tuvese nada. Para comer, para vender non. Como non acontece, Pero para comer, bueno, boto ensaladas, boto repollos, boto patatas, botamos millo. E non máis. Bueno, pois eu tamén teño traballado moito, cando podía, cando agora xa non tal. Pero tamén ainda boto uns legumbriños, e ainda este ano empezamos a botar unhas patatiñas alá o meu fillo que senón eu xa non botaba, e para que vamos a contar vantagens. Nada, agora non podo. Eu non poder, hai que ir abandonando. hai que ir abandonando. Non hai máis remedio. Xa criábamos cerdo todos os anos, este ano xa non criamos, porque hai que ser valiente para ter todas estas cousas. Eu xa non podo. Laura ainda bota. Un pouco. Ainda tira polo lejón. Sabes que botaron a zanahoria? Sabes que botaron puerro? Unha cousa pequena que non me dea moito traballo. Traballos leves, non é? Traballos leves. Ai, eu non sei dicir leve. Logo como dis. Como dis logo? Eu digo traballos livianos. Eu mesmo. Como eu? Tanto ten leves como livianos. Eu nada tampouco, ten moito. Non máis que se vou sentada no trator, se me leva a un sitio, o fillo. Pero xa traballou bien tamén a la pregón. E máis nada, máis a enseñarlos agora, que están no paro, a enseñarlle a botar patatas, e a isto, que ainda boto patatas, pero axudan eles, senón eu a dirigirlle, a dicirlle como se a facer, nada máis. De directora? Sí, de maestra agora, de velha, como eu digo. O que me mata, que claro, agora teño xa un ano e falta má forza. Agora xa non podemos facer nada. Xa non podemos traballar, talvez temos uns anos, pero temos outra vida. Eu antes tuve moitos cartos e ao día non marchaba. Non. Díxeno sempre, digo. A min gusta mal día. Estou inútil, un poucaso, pero... Nada, ahora acabouse. Acabouse. Ahora retirado. Agora estamos retirados, claro. Ahora comer a dormir e listo. Agora esperamos a outra retirada cando sea que Dios queira. Xa nos choveu o chubasco. A ser, ese. Que non sea de outra maneira. Agora iso hai que pasalo á historia. É así, filliñas. A vida é así. Que non che dio sono, Valeira, por Dios. Falas de sola que eu non oio nada. Estás a falar de sola, falas aí non sei. Que venha aquela muller que te conte aquí, muller, a ver. Ela tamén sabe do rego. Ti non contestaste. Eu non contestei a nada, que me preguntaron nada. Ai, bueno. Preguntarás e tal. E logo ti onde empezas, polo medio. Hasta ahora non é Ti sí, con teu. Me están mira a ter multa ahora. Cuidadinho. Ahora non vai. Non apaga. A multa non apaga, que agora non... Non contestas a vos que chegan a buscar a areia de bom. Contestas a Deus que non se queda pregunta. E para vos que fomos buscar a areia de bom, eso non se contestas. O quê? Os cartos. É para que a contarse nos tiña. Bueno, como non chamastas mal xente, e si temos que falarnos todo. Pero entón se marchamos a quitarse as fotos. Es que ir buscar chavalería, porque nós xa somos vellos. Gostas das cousas da Da vida que non voi. Cala, a miña vida non te pode contar a nadie. Pero eu non teño memoria ningún, nin sei ni o que falamos, ni o que dixe, ni nada. A mí non, eu de memoria nada. Ai, de verdade. E min nada, mira, é o único que vou a dicir O baile, entendes? O unha cousa, baile, o vives. que se nos están pagando, que non nos tiren a paga, que a merecemos. Iso é o mellor. Iso é o que pido. É que se arrealen.
que non se pode subir á punta dun árbol deprisa e agora ter que baixar ao cano. Estamos baixando. Apurados. Estamos baixando. É nada máis, é o que teño que dicir. É que non nos mesclemos a botarmos polos outros, que non é así. Esa marchas. Porque chega o momento que a dar patadas contra o rillón clavámonos todos. Que non saben como os de antes. Pero Laura non te preguntei iso. Laura, sí. Non decías os 3 anos. Sí, é o mismo, pero vaya. Como... Ai, mima, é o que estes lavita ao lombo, que é o que eu quería a lavita. Ala, carajo. Pois eu quero que me saques unha foto, a ver como é. Ai, é o que estes ollos encarnados. Xa mirarás cando salgamos naquela pantalla. Enfócame ver. Non te come, non te come. Como? Que non te come porque te fa ver, muller. Ai, non, muller. É que non come a nadie. Teño 3 gatos e ningún de rabuña. Iso. Temos nós 6 ou 7, mas están ali. Espera, veu adobar hasta ali a esquina. A mira cando xeramos e dou volta para lá. Para traer. Ai, mira, che, vir, a ti non dixeche nada. Pero non sei quen era. Para nos traer a merenda. Digo eu que sería adobar. Mira, vámonos daqui, ó. Trouxestes cartas? Non me dicías se trouxestes cartas. Non teño unha chica. Pois entón, que café que eres? Non trae nin bolso comigo. Que café que Carmiña que trae o bolso. Quer ir ao baño, mamá? Eu non, Helena. Que che diz iso? Eu vou te ter que fazer no baño. Eu quero falar no baño. Estou calada, non? Estou aqui, non me meto con nadie, porque nós non temos comigo. Que traballos che gustaba mellor facer no campo? Eu non traballei facendo pão, non. Traballar no campo. No campo. A ver, canta. Só eu cantar, cantava muito, pero Pois, mulher, agora non sei. canta-lle moendo moio que moi. Ah. Canta. Cantar é que te vamos cantar. Unha noite vindo do moinho, unha noite non é nada. Unha semaninha inteira, esa sí que é moñada. Claro. Está? O campo de casa todo. Pero como as miras, as mulleres que se dedican ao campo, como as miras? Ben ou mal, como as miras? É porque eu sei mirar mal, eu quero saber, non vai para trabalhar. Mas mira unha que está enferma, unha que está enfermos. Estaba a vestir a chaqueta e non a saco. Dame unha man, senón xa non me A levanto. ver, veña, Arriba. arriba. Mi madriña, pero que levantas ti peso? Por favor. Este plomo. Ai, esperanza. Non penso máis que ela. Non, máis non pensarás. Como non vai a pensar máis que a mí, Non muller? sei se pensarás. Está preparada, Rita? Non canto porque eu ben cante, nin por gana que eu teña. Canto por aliviar o meu corazón de pena. Se o vedes por aí, o bandallo do meu home, dicirlle que veña cedo, se non na cama non dorme. Ai la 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 la. Se acabou.